todos. Somos do Colexio Manuel Sueiro da cidade de Ourense. E os meus compañeiros e compañeiras van a representar a obra titulada Comerei Dous. Espero que vos guste. É que nesta casa non se hace hoxe, ou que? Agora mesmo vou prender o lume. Pois, date prisa que teño fame. Sí, sí, pero antes vou che dicir unha cousa. Veña, desembucha. Desde que nos casamos, eu estou ceando un ovo e ti dous. Natural. Natural, por qué? Porque eu traballo o dobre que a ti. Que ti traballas o dobre que a mí. Pois claro. Pero imos ver, quen vai a casa? Ti. Quen cociña? Ti. Quen fai a cama? Pois ti. Quen frega? Quen vai ser? Ti. Quen vai a compra? Quen muxa a vaca? Quen lle dá de comer as galiñas? Ti, ti, ti. Pois entón, ti que faz? Eu dirixo. Parece che pouco. Dirixir, querrás decir dixerir, porque outra cousa non vexo. E sabes o que che digo? Que xa estou farta. Dende agora eu cearei dous ovos e ti un ovo. Pero así morrerei de fame. Pois se mame, só tardante en paz. Sabes o que che digo? Como sei que vou morrer, morro agora así a foro tempo. Agora. É que te daí e non fagas o parvo. Con esas cousas non se xoga. Veña, é que te daí. Mira ben o que faz, que che vai pesar. Mira que fago vir ao cura. Mira que chamos veciños. Respeta, paz, amor. Está ben, tío, que seches. Ai, veciños, veciños. Ai, veciños, veciños. Ai, veciños. Pero, que pasa aquí? Que son esos berros, esos choros? Ai, veciña, que desgracia tan grande. Pero, queres explicarme dunha vez o que che pasa? Que me quedé viúva. O meu home está morto. Morto? Anda, pois é verdade, estirou a pata. Como correu? Foi algo espantoso. Estaba aí sentado e de súpeto púxose colorado, logo azul, logo branco e catapum, que ao son de vostedo ve e quedouse teso como un poste. Ai, que desgracia miña. El era meu apoio, o bastón para miña belleza. Que vai ser de min, desamparada e soa? Teña paciencia, muller. Ai, que desgracia tan grande. Non somos ninguén. Deso é razón. Non somos ninguén. E o difunto, ainda menos. Porque a verdade é que nunca deu golpe. Como que nunca di golpe? Pois aí vai o primeiro. Esto se es demasiado.
terra. Se estou 2 metros baixo a terra, non me podrás ver, ni con lupo. Ai, que será de mí? Non chores, muller. Pensa que agora podrás comer 3 ovos en vez de 1. Eso sí, é o único que me consola. O cura non podrá vir ata mañá pola mañá. Está na parroquia do lado nun funeral, pero aquí vengo sacristán. Pode ser? Adiante, pase vostede. Onde está o cadáver difunto? Ai, o ten feito un farrapo. Ai, que desgracia miña. Refuéscalo en paz. Amén. Polvo eres y en polvo reverteres. Amén. Hai que ver que frío que doi a noite. Amén. Acompaña o sentimento, señora. Ai, que fino. O mesmo lle digo. Resignación. Moita resignación. Para so que se poida. Pense que o tempo todo a cura. Eso espero. E vostede moi amable. Toda a humildade que vostede se merece. Ai, non siga así, que me vou por colorada. Estos dous acaban na vicaría. O morto al chan e o viva pan. Eso di, e a burro morto se va a ahorrar. Chúpate esta. Pensé que antes de volver. ¿Vostede cree? Yo sí o creo. Estou seguro que algún día atopará un bo mozo. Rabea, marido, rabea. Ai, dúbido que poida ser. Dúbidalo, nin falar. Eu mesmo, sin ir máis longe. Arrea, non está intentando ligar o badurao que dos aquí están coa miña muller. Eso non o podo con sus tíos. Ai, esta! Que sucede? Que lle sucede? Pera. Que lle sucede? Sítese vostede mal. E como que me sinta? Si esto veño con cara de moucho. Acaba de darme un estrenado. E me fixo a ver as estrelas. Que? Si, sí, vostede. Non sabe que me va a llevar a cristal. É casi un sorpelexio. Mire, señor, eu estaba retando. Se vostede está borracho, non é a niña que me por riba. Xa non borracho. Isto é o colmo. A esta bella estrangula. ¡Estrangula! ¡Socorro, auxilio, socorro! ¡Vou de poner o pescozo como unha galiña! Mira o que dixeches coas túas payasadas. Uf, uf. Só non poido máis. Salto como unha cabra. Uf, de boa me librei. Bueno, basta xa de estupidez. Ti comerás 2. Dilo de veras. De veras, ríndome. Así me gusta. ¡Comerei 2! ¡Comerei 2! ¡Ay, pobre de nós! ¡Di que nos comerá os 2! ¡Libera nos 2, mini! ¡Hai que sair de aquí! ¡Ay, mi madre! Dicho, eso no puede ni correr hasta que revente. Pobriños, a verdad es que eres un egoísta. Pero, desgracia. De veras, sentirías quedarte vivo. Ya sabes que sí. Y de hecho, o que imos facer. ¿O qué? En agora comeremos 1 ovo e medio cada un. Como queiras. E ademais, axudarete en todos os teus traballos. Eso xa o vexo máis difícil, pero en fin, basta coa intención. 3 cousas ten que aprender alguén que funde un fogar: fregar, cociñar, barrer. Cociñar, fregar e barrer.